queríamos hoxe, que basicamente era denunciar algo que por estar casi acostumbrados a él non temos que deixar de denunciarlo, senón todo ao contrario. E é fundamentalmente o que está ocorrendo no sector lácteo e na maior parte dos sectores, que é a imposición de contratos por parte da industria, sin ningún tipo de negociación e sin ningún tipo de acordo entre as partes. A boa prova de ello, logo vou explicar a Félix, é que prácticamente todos os contratos de todos os ganadeiros son exactamente iguales. Por situarnos na provincia de Pontevedra, na provincia temos a día de hoxe en torno a 720 explotacións que producen aproximadamente 280.000 toneladas de leite no ano. É unha cantidad moi importante. E o que se está producindo xa empezou no mes de abril, pero se vai a repetir agora no mes de agosto, é unha imposición de precios por parte da industria con unhas baixadas moi importantes que, sumadas as dúas que se van a producir, van a representar aproximadamente 10 céntimos por litro de leite, o cual é unha perda de ingresos por parte dos ganadeiros da provincia de Pontevedra de en torno a 29-30 mil euros. E isto ocorre, esta imposición de precios, esta falta de negociación dos contratos que o marca, que o establece a propia lei, ocorre sin que ninguna das administracións faga ningún tipo de movimento ao respecto. Queremos trasladar a preocupación, pero sobre todo a indignación que hai no conxunto do sector produtor por esa decisión unilateral que toman as industrias dunha baixada dos precios do leite sin ningún tipo de justificación. Comenzaron no mes de abril, se baixaron entre 3 e 4 céntimos, dependendo das empresas, pero todas na mesma dirección e na mesma línea, e o remataron agora en agosto baixando entre 6 e 7 céntimos, alternándose, aquelas que baixaron 6, perdón, 3 e no mes de abril agora baixaron 7 e os que baixaron 4 agora baixaron 6. Por tanto, o que nos están trasladando é que hai unha decisión por parte das industrias lácteas de imposición de precios sin que exista ningún tipo de negociación. Claro, indignación por qué? Porque desde o mes de abril hasta o mes de decembro, si os gandeiros siguen esta situación, en Galicia se van a percibir menos de 200 millóns de euros, é dicir, vai a baixar a conta de resultados os ingresos nas explotacións lácteas deste país en 200 millóns de euros. 20 millóns de euros na provincia de Pontevedra van a deixar de cobrar os produtores de leite fruto desa decisión unilateral das industrias lácteas. O que é o mismo, máis de 30.000 euros por explotación que se van a deixar de ingresar. Por tanto, ese pode ser o límite que marca a diferencia entre a conta de resultados positiva ou negativa dunha explotación. Pensade que partimos dun precio medio, e falamos de medias, de en torno a 58,8 céntimos, e nestes momentos nos contratos que se acaban de firmar e que se acaban de trasladar aos gandeiros, na media vai a estar en 48 céntimos. Isto é 10,8 céntimos menos, 11 céntimos menos prácticamente el litro de leite por cada explotación. A justificación non existe, a situación de mercado é prácticamente a mesma, os precios de venta de PVP de leite estades vendo que se siguen invariables, por lo tanto na primeira baixada foi a industria quen acaparou esa diferencia e por tanto esa ganancia, agora vai a facer a distribución e por tanto o sector productor sigue sendo ese mismo perxudicado. E o grave de todo este asunto é que as empresas, e o decía moi ben Javier, teñen que cumprir a lei como todos os demais. E a lei de cadea o que di que só os produtores poden renunciar a contratos de 12 meses. Pois ben, para facer isto e trasladar contratos desde agosto a diciembre e que coincidan todas as industrias lácteas nas negociacións a partir de agora, o que fixeron é trasladar 3 documentos ao mesmo tempo e poñerle ao gandeiro que tiña que firmarnos porque senón lles deixaban de recoller leite. Que documentos son? Primeiro, a oferta, que ten que trasladarlle con 2 meses de antelación. Segundo, unha renuncia expresa ao contrato de dos 12 meses por un de 4. E o terceiro que é o contrato. E resulta que decimos, e é obvio que non existe negociación, porque todos os gandeiros da mesma industria ten os mesmos tipos de contrato, ca mesma letra, ca mesma caligrafía, ca mesma falta de ortografía e co mesmo contido. Se houbera negociación, teria que haber diferencias de precio e, por tanto, non existe. E dai a primeira cuestión que vamos a trasladar desde Unións Agrarias, que vai a ser unha denuncia diante da Axencia de Información e Control Alimentario, da AICA, tanto da galega como a española, para trasladar esta situación e esta posición. O pasado día 12 estuvimos en Madrid, o secretario xeral, que enfada na Comisión Nacional de Mercados e da Competencia, na CNMC, con o subdirector falando da posibilidade de trasladar a denuncia
de un posible novo cártel ou da nova edición dun novo cártel do leite. Por qué? Por lo que vos estamos dicindo, dice, prácticamente todas as industrias son cas mesmas ofertas, a baixada é unilateral en un porcentaje similar, prácticamente idéntico, baixaron uns meses uns e outros, e por tanto que falábamos con a subvención da CNMC é trasladar esa mesma situación, ver e poner en riba da mesa unha denuncia diante da Comisión Nacional de Mercados e Comercio para que inicie unha investigación e comprobe se efectivamente isto é así ou non. E a terceira das cuestións, que te lo trasladaba tamén Javier, é que se está producindo unha situación de agravio dos produtores ou cos produtores do noso país de Galicia con respecto a outras comunidades autónomas. Non é razonable, nin ten ninguna explicación, ni de mercado, ni de outro tipo, que un produtor que teña a súa explotación situada en Asturias, concretamente en Vegadeo, e por poner un caso que onde se visibiliza perfectamente o que quero explicar, cobre 5,5 céntimos máis por un litro de leite que unha mesma explotación producindo a mesma cantidad de litros, ca mesma calidad e co mesmo leite que este en Ribadeo. É dicir, cambiar de ponte, o que significa cambiar de comunidade autónoma, supón que un cobra máis que o outro. Por lo tanto, se está penalizando os produtores do noso país por o simple feito de ter ubicada a súa explotación en Galicia. Por lo tanto, vamos a iniciar tamén o que é unha campaña informativa ao conxunto da sociedade para denunciar que é o que está sucedendo e trasladarlle tamén á propia Xunta de Galicia para que tome parte en este procedimento, este proceso, e tome medidas de forma que penalice a esas industrias que teñen este tipo de comportamentos e que tratan de forma diferencial aqueles produtores que teñen a súa explotación ubicada na nosa comunidade autónoma. Por tanto, non é casualidade, non é fruto da casualidade nada do que está sucedendo. Hai un acordo desde o noso punto de vista por parte de todas as industrias lácteas e o que queremos facer un chamamento a Xunta de Galicia para que tome medidas. Da mesma forma que durante todo o ano 22, cando os precios do leite foron crecendo e se foron incrementando, non dudou en trasladar que eles eran os responsables e que tiñan unha parte importante de que o precio do leite subira, pois se en aquel entonces eso dixeron e o fixeron públicamente, tenen que ter algún tipo de responsabilidade para evitar ou conseguir evitar que se siga producindo esta cuestión. E a marxen deste tema, que nos podemos a vosa disposición para calquer pregunta con respecto ao todo tema de leite, hai outra cuestión que nos ten preocupados e que queríamos aproveitar a roda de prensa para trasladar, que é a situación que se está vivindo nas explotacións tanto de carne como de leite co problema da lengua azul. Se vacunou, é certo, hai uns meses todos os animales, sabedes como nos ponemos un foco de lengua azul que afectou fundamentalmente unha parte da provincia de Pontevedra e de Ourense, pero é certo tamén que aqueles animais que en aquel entonces que se fixo a vacunación tiñan menos de 3 meses quedaron sin vacunar porque non se podían vacunar. Hoxe esos animais están en edad de comercialización, teñen máis de 9 meses e, por tanto, hai que comercializalos e hai que sacarlos das explotacións. Pois ben, se non se vacinan canto antes, temos un problema de que se están bloqueando as explotacións e que se están generando unha carga e un coste a esos produtores. Por lo tanto, é fundamental que a Xunta de Galicia active mecanismos para vacinar de unha vez por todas os bovinos, fundamentalmente na provincia de Pontevedra, que son explotacións de bovino, de carne e leite, porque o ovino e caprino son outra das afectacións, pero están máis ubicadas na provincia de Ourense, por lo tanto, o foco o temos nas explotacións de leite, para que de unha vez por todas solucione este problema. Por que o digo? Porque hai moitas que están tratando de vacunar, non teñen posibilidades, non o están facendo desde a Xunta, desde que o solicitan poden pasar 10, 15, 20 días a que le vayan a poner a primeira vacina, a segunda hai que esperar 20 días a poñerle, co cual estamos falando de retrasos en comercialización que están causando a veces que queden fora do mercado animales de máis de 2 meses. Por tanto, é fundamental que se active ou que se articule algún tipo de mecanismo para evitar máis problemas para as exportacións, porque xa non son poucos, en leite co que hai de caídas de precios e que vos estábamos comentando, tanto o coordinador provincial, Javier Iglesias, como eu, en carne, que estamos vivindo por unha situación de problemas de precios que non cubren costes de producción, e iso mismo reconocía a propia Conselleira trasladada, e que, por tanto, non podemos sumar ou añadir problemas sanitarios dos que non son responsables os gandeiros e que o único que ten competencias para darle solución é a Xunta de Galicia. Bueno, tal como estaba contando Félix, efectivamente, os animales foronse vacunando, empezou lá por o mes de marzo, non se vacunan animales de menos de 3 meses, por tanto, animales quedaron sin vacunar, agora habría que vacunarlos, pero hai algo
que non ten sentido en esta norma da lengua azul. E temos que empezar a decirlo tamén. Non ten sentido que un animal, empecemos por principio, a lengua azul non se transmite a través dos animales, transmítese exclusivamente a través de un mosquito. Un mosquito de orixe do sur, pero que con isto do cambio climático tamén xa empezamos a ter aquí. Non ten sentido vacunar animales para que ao día siguiente vayan ao matadeiro. Habrá que establecer as normas necesarias para que ese animal chegue ao matadeiro en boas condicións, repelente, desinfección de transporte, etc. Pero non ten sentido, desde un punto de vista sanitario, vacunar animales que ao día seguinte van ir ao matadeiro. Vacunar, porque os animales que non teñen que salir ao mercado teñen que salir e non poden esperar un mes, do contrario, perden valor. E, en segundo lugar, actuar sobre este tipo de cousas que, insisto, desde un punto de vista sanitario, non ten sentido vacunar un animal para que o día seguinte vaya ao matadeiro. Ten ningún tipo de afectación para... Porque non ten ningún tipo de afectación para o consumo e, ademais, a enfermedade non se transmite por os animales. Efectivamente, é unha enfermedade que non afecta, é dicir, ni se transmite a humanos, ni ten ningún tipo de afectación no tema de consumo de carne. Por tanto, o problema está na merma de produción, na mortandade, os animais, no problema que se produce na explotación.